A Deputación de Ourense pon a disposición dos concellos da provincia un portal web de xestión e publicación dos inventarios de bens municipais, unha iniciativa que xorde pola demanda das propias administracións locais. Este portal web vai combinar os datos dos concellos cos que ofrece a enquisa de infraestructuras e equipamentos locais, un instrumento de análise dos servizos municipais que ten como obxectivo coñecer a situación e o nivel dos servizos ofrecidos aos habitantes dos municipios, sendo a institución provincial a encargada de realizar esta enquisa para os de menos de 50.000 habitantes. O novo portal web encádrase na liña de actuación do Goberno provincial con iniciativas de goberno aberto que promovan a transparencia na xestión política e administrativa, a participación cidadá e de outras administracións e os datos abertos. Actualmente, a Deputación de Ourense conta xa cun xeoportal no que se poden consultar os equipamentos existentes nos concellos da provincia, a excepción da capital, tanto en materia de infraestructuras como no que atinxe o abastecemento de auga, rede de estradas, recollida de lixo e iluminación pública, entre outros.